Bueno, moi bons días a todos, a todas. Benvidos un ano máis, feliz ano novo. Un ano este 2026 que seguramente vai vir cargado de boas novas para toda a provincia. Este ano arrancamos ca celebración neste venres da primeira xunta de goberno e o facemos falando de dúas cuestións que é xa sinal de identidade deste goberno como é o turismo e o deporte. Porque hoxe vimos de dar conta do calendario de promoción turística da provincia en feiras ao longo do ano 2026, avanzar sobre cuestións que teñen que ver ca organización do trail entre castelos e tamén adiantar os recursos que imos destinar aos concellos a través do terceiro plan de infraestructuras deportivas, así como os principais proxectos que se van a impulsar. E tamén quero afondar nos retos que vamos a afrontar neste 2026 por parte do Goberno provincial. E comezamos e facémolo cun turismo, porque hoxe presentamos o calendario de actividades de promoción turística da provincia en feiras no ano 2026. Un calendario que vai dar comenzo este mesmo mes, será en Madrid, do 21 ao 25, xa digo, de xaneiro, en Fitur, na Feira Internacional de Turismo de Madrid, ali onde estaremos e estrearemos a nosa campaña para este ano, e unha campaña que aproveito para dicirvos que imos presentar, ao igual co ano pasado, aquí, na provincia, non primeiro en Fitur, sino que vai ser na provincia onde primeiro o van a coñecer. Esa presentación a vamos facer o xoves día 15 en Vigo. E un calendario este do ano 2026 que vimos de reforzar para seguir apostando no avance que estamos a facer no posicionamento da provincia, tanto no mercado nacional e de proximidade, como tamén impulsar a internacionalización do noso destino. E deste xeito, ademais de en Fitur, en febreiro vamos a estar en Lisboa. E imos a facelo con un stand propio na Feira Internacional de Turismo, insisto, de Lisboa. En marzo, por primeira vez na historia da Diputación, imos estar cun stand propio na Feira Internacional de Viaxes e Turismos de Berlín. E tamén no mesmo mes estaremos por primeira vez na Feira de Produtos Ecolóxicos e Turismo, Biocultura e Ecoturismo na Coruña. En maio, iremos á Feira Internacional de Turismo Expo Vacaciones en Baracaldo, Vizcaya. En xuño, en Turespo, Silleda. En setembro, e tamén por primeira vez, e con stand propio, estaremos no Salón Náutico Internacional de Southampton, no Reino Unido. En novembro, acudiremos de novo á Feira Internacional de Turismo de Londres, e por segunda vez consecutiva con stand propio, e tamén neste mesmo mes estaremos en Expo Xantar en Ourense e en Valladolid, na Feira Internacional de Turismo Interior Intur. E pechamos o calendario feiral do ano 26, nese mesmo mes de novembro, no Salón Internacional de Congresos e Reunións de Barcelona. E sen deixar de falar de turismo, pero engadindo outro sinal de identidade deste goberno, o deporte, quero avanzarlle novidades respecto á organización do trail entre castelos. Como saben, trátase dunha proba de trail que deseñamos para divulgar os nosos castelos, o de Soutomaior e Sobroso, dous recintos fortificados, que no caso de Soutomaior estamos a realizar unhas obras que a previsión é que rematen en abril. E, de feito, o trail entre Castelos Rías Baixas desenvolverase nunha fin de semana dese mesmo de abril, na que, ademais desta proba que é o trail para adultos, vai haber unha andaina popular, unha carreira infantil e diversas actividades e sesións deportivas que de seguro van a ser un gran revulsivo para a nosa provincia. Neste momento, xa temos realizado unha avaliación do terreo, das contornas e dos puntos de intereses do percorrido. Tamén avanzamos na parte do deseño do percorrido preliminar da ruta. Estamos xa traballando no definitivo co fin de tramitar os permisos necesarios, garantir a seguridade das persoas participantes, todo o que ten que ver, é algo moi importante, que é o respeto pola contorna natural e a coordinación
cos distintos axentes implicados. Porque o noso objetivo é impulsar esta primeira edición coa mirada posta en consolidalo como unha proba, que sexa unha referencia que combine deporte, patrimonio e a posta en valor da contorna natural das Rías Baixas. E non hai conferencia de prensa que non fale de deporte. E hoxe, pois, o quero facer no referido ao terceiro plan de infraestructuras deportivas, porque vimos de recibir xa as solicitudes de todos os concellos de menos de 50.000 habitantes na que optaron os recursos deste terceiro, insisto, plan extraordinario de infraestructuras deportivas, que, como saben, vai a distribuir 8 millóns de euros. Un plan que vai a destinar desde os 80.000 euros do concello máis pequeno da provincia, como é Mondariz Balneario, hasta os 312.000 euros de Vilagarcía de Arousa, que novamente se convirte no concello que máis fondos recibe do plan de infraestructuras deportivas de toda a provincia. En liñas xerais, os recursos deste terceiro plan extraordinario de infraestructuras deportivas vai permitir que os concellos poidan impulsar novas instalacións deportivas, que podan modernizar as existentes, melloralas, dotar de equipamentos e tamén adquirir terreos para uso deportivo. E no caso desta terceira edición, que conta con 8 millóns de euros, imos a distribuílos entre os concellos de menos de 50.000 habitantes e que vai a permitir impulsar preto de 90 actuacións, entre as que se sitúan a construción de novos espazos deportivos, como pistas de pádel ou de tenis, pump tracks ou multideportivas, obras en campos de fútbol e pabillóns como a sustitución de césped artificial, o acondicionamento de vestiarios e aseos, actuacións de mantemento, instalacións de cubertas e gradas, novas rotulacións ou peches e muros. A dotación de material deportivo, mobiliario, audiovisual, para recintos deportivos e ximnasios e tamén a realización de obras de mellora de eficiencia enerxética ou acústica. A reparación de pistas de atletismo e piscinas, a reforma de edificios para construir ximnasios e ampliar instalacións deportivas, entre outras moitas instalacións, pois tamén puntos de reparación e limpeza de bicicletas. E para rematar, como vos dixen, estamos comenzando o ano 2026, na que é habitual marcarse propósitos para o ano novo. Neste caso, temos unha folla de ruta ben trazada que puxemos en marcha ao comenzo do mandato e que lle queremos dar un pulo neste 2026 co estilo que xa todos coñecen. Escoitar, entender e atender. En primeiro lugar, seguir apoiando os concellos. Non somos a Diputación de só dúas cidades, nin de só 59 concellos, senón que somos a Diputación de toda a provincia de Pontevedra. Así que no ano 2026 propoñémonos alcanzar un total de 1.400 actuacións a través dos plans de investimento, convenios coas cidades, melloras en infraestructuras e obras propias. Na parte turística, Rías Baixas, un destino turístico de primeira, descoñecemos oficialmente se imos superar a barreira dos 2 millóns de visitantes, pero, en todo caso, o noso objetivo para o ano 2026 é claro. Queremos que a pegada do turismo internacional sexa aínda máis profunda para avanzar no camiño da descentralización e a sustentabilidade, apoiado en fortalezas como o enoturismo, a gastronomía, a natureza, o patrimonio, cultura, deporte, e todo velo pois, actuando como polos dinamizadores, imos a seguir afondando nun modelo pensado para todo o territorio e todas as épocas do ano. A provincia do deporte. Aspiramos a sumar máis de 200 modernizacións en infraestructuras deportivas, chegar a máis de 400 axudas a deportistas, estar ao carón dos clubes, tanto dos de élite como os da base, e atraer novos eventos de carácter internacional á provincia. Acción comunitaria. Somos o goberno que recuperou a colaboración cos colectivos veciñais. En este 2026 queremos superar o milleiro de colectivos atendidos e os 11 millóns de euros repartidos na primeira metade do mandato.
Benestar social. Temos preparado o maior investimento dos últimos anos na cidade Príncipe Felipe. 5,7 millóns de euros. Ademais, que vamos a poñer en marcha novidosos programas para as entidades do ámbito social da provincia, onde vos adianto que a vindeira semana vades a ter novidades ao respecto. En infraestructuras, non hai semana que non anunciemos melloras e investimentos nas estradas provinciais para seguir presumindo dunha realidade, que son unhas estradas modernas e seguras, e onde pasamos dos 24,5 millóns de euros no ano 2025 aos case 40 millóns de euros reservados para o ano 2026. Cultura, para dar continuidade a ese 2025 que veu marcado pola recuperación da Bienal, imos impulsar a creación dunha Bienal de Artes Vivas que apuntala a nosa aposta por unha programación cultural de calidade e descentralizada por toda a provincia, con unha partida que medra ata os 17,3 millóns de euros. E tamén seguir avanzando no proxecto de rehabilitación do Cine Fraga en Vigo. Museo, coa exposición, por primeira vez na provincia de Pontevedra, no Museo de Pontevedra, na obra mestra de Castelao, a derradeira lección do mestre, onde vamos a buscar novos récords de visitantes. Santa Clara, edificios centrais, executar as catas arqueolóxicas e obter do Concello eses permisos necesarios, que esperemos que sexa coa máxima axilidade posible, é o noso obxectivo inmediato para seguir avanzando na rehabilitación destas dúas xoias patrimoniais da cidade de Pontevedra e da provincia. Vía Verde, a curto prazo. Queremos asinar o convenio con Adif para a cesión dos terreos que permitan conectar mediante Vía Verde Pontevedra con Arcade, e todo isto sin perder o obxectivo global que é o de unir Vila García con Vigo. Eu, xa digo, hai moitas máis, como se di habitualmente, non están todas as que son, pero son todas as que están, e mesmo se me permitides, diría unha 10 máis 1, a 10 que dixen, máis unha que engadiría, e é unha das nosas prioridades como institución, é que seguirá a ser a defensa dos nosos intereses como provincia. E aquí, a transferencia da P9 e a gratuidade das peaxes, que xa é unha realidade noutros puntos de España, vamos a seguir loitando por ela, unha conexión de alta velocidade digna de tal nombre, e tamén o avance real do AVE Vigo-Porto, a mellora da rede ferroviaria de mercadorías, un plan de melloras de estradas nacionais que cruzan a provincia, que non se quede nun mero bacheos e remendos que non teñen duración no tempo, un novo sistema de financiación municipal. Sabemos o que está a pasar cas administracións locales dentro da que estamos incluídos, e aquí hai que ter en conta unha realidade como a nosa. Estou falando que se ponderen os custos dos servizos, dos embellecementos, da dispersión, e se afasten de novas, como as que escoitamos onte nas negociacións entre o Goberno de España e Esquerra Republicana. En fin, aquí poderíamos incluir un longo, etcétera, que será defendido e reclamado pola Diputación sempre cando sexa necesario. Eu, pola miña parte, pois, como sempre, quedo a disposición de calquera pregunta que queirades e teñades a ben formular. Bueno, pois, coido que o señor Mosquera, que leva aquí de diputado de antes do 2000, que foi 8 anos vicepresidente da Diputación, pois, fixo esta semana estas declaracións nas que só mencionou un nome, e non foi nin o meu, nin o de calquera outro deputado, senón o do actual vicepresidente Rafa E. Domínguez. Por iso que con isto xa abondaría para explicar
todas as verdadeiras inquedanzas do señor Mosquera e do Bloque Nacionalista aquí na cidade de Pontevedra, que non é nin Santa Clara, nin os edificios centrais do museo. É a posibilidade de perder a alcaldía no ano 2027. E con ese escenario, bueno, pois eu agradezco a oportunidade que me poidan brindar para explicar o estado actual de como están as actuacións tanto en Santa Clara como no museo. No que respecta a Santa Clara, pois, como decía, estamos dando os pasos previos e decisivos para que sexa un avance. Axudicamos o novo proxecto a Nieto Sobejano. Estamos cas catas arqueolóxicas e agora o que estamos a seguir o procedimento administrativo que sigue todo o mundo, toda a administración, incluído o Concello de Pontevedra, para realizar canto antes esas obras, sin sobresaltos, sin inconvintes de ningún tipo, e, sobre todo, onde hai a componente técnica que é a que hai que ter en conta. Eu estou seguro que tamén escoitando o señor Lores, o tenente alcalde de Pontevedra, cando chegue o momento de necesitar esa licencia necesaria para realizar eses traballos, pois que teña a axilidade que se di e se presume que debe ter unha administración na que considera tamén que este é un proxecto importante. Eso no que se refire a Santa Clara. Nos edificios centrais do museo, aquí a man dereita de Lores debeu de esquecer que estuvo 8 anos como vicepresidente da Diputación. E aquí, esos 8 anos, os edificios estuveron pechados. 2 veces pediu permiso a Patrimonio e 2 veces Patrimonio lle negou por presentar un proxecto con moitas fisuras. E o que importa agora? Oye, temos o ok de Patrimonio, recibido durante a xestión da persona daquel tanto fala, que é do vicepresidente Rafa Domínguez, e isto o que vai a permitir a desbloquear unha reforma que esperemos que, cando chegue o momento novamente de pedir licencias e demais, pois o Concello facilite a cuestión. E unha terceira e última cuestión, que ten que ver sobre a xestión dos fondos europeos. Nós aquí, cando chegamos, xa o dixemos, ao pouco de tomar posesión, que era unha realidade, que íbamos a perder 3 millóns de euros dos fondos Next Generation pola incapacidade do goberno do Bloque Nacionalista como Mosquera ao fronte cando tivo competencia nesta casa. Así que a miña recomendación para o ano 2026 e posto a pedir novos propósitos a este inicio de ano é que o BNG de Pontevedra toma a decisión de ser un facilitador de investimentos nesta cidade, na cidade de Pontevedra. Porque, mira, para facer campaña electoral sobre Santa Clara e museos, sobra moito tempo. Ora, o que necesitamos son argumentos e feitos para que estes 2 proxectos sexan unha realidade. Pois, efectivamente, aquí hai un proxecto subvencionado pola Diputación con 600.000 euros, dun total de 900.000 euros, donde, con meses atrás, xa habemos concedido prórrogas aos promotores, a Martín Codas e Terras do Pazo. No caso do Salnés, onte coñecíamos que tuvo o ok desde o punto de vista medioambiental. Esta é unha planta que se vai a ubicar en Perredondo, no Concello de Meis, onde teñen eles a finca experimental, e aquí, unha vez que ten o ok de medio ambiente, de que ten todo o que ten que ver cas licencias que vai a dar o Concello de Meis, é cando hai que deseñar entre Xunta e Diputación o que ten que ver co plan de explotación, onde os técnicos teñen que elaborar e deseñar ese plan de explotación, que é o seguinte paso. Xa hai unhas previas que permite a saber hacia onde se vai a ir, e logo, unha vez que este eso, iniciar todo o proceso de construcción, onde se prevé, esperemos, que sexa unha realidade no ano 2026. É un proxecto que, xa digo, vai a permitir pechar o ciclo de economía circular, que vai dar cobertura aos concellos nos que se asentan e a outros posibles residuos que poden acoller de outras actividades. Eu quería
Siguen pedindo máis medios e máis persoal. Como está esta situación agora? Bueno, pois aquí, sabedes, ao mellor xa non por volver a repetir nunca está de máis todo o proceso cando chegamos, de que fomos quenes desde a Diputación de Pontevedra en concreto, eso recoñecido por eles, de desbloquear unha situación que había, que os problemas viñan de índole salarial. Fomos capaces de chegar a acordos nese punto e agora estamos no punto de darlle o ok ás bases que conlevarán que se inicie o proceso todo de selección. Houve unhas negociacións para chegar a uns acordos nesas bases e en breve pois, é a intención xa asinalas para que poidan todos aqueles que queiran concurrir á presentación desas 17 plazas pois optar e logo cubrir os 4 parques que hai na provincia que dependen do consorcio. En canto a obras, estamos na parte de redaccións de proxectos para conlevar importantes reformas nas instalacións dos 4 parques, que sí, que teñen un tempo e que son merecentes dunhas reformas necesarias. E na parte de maquinaria, medios e vehículos, pois estamos investindo continuamente e aprobando acordos para a mellora e renovación de todo o que ten que ver cos vehículos e maquinarias. A previsión, eu gustaríame que fose antes do 15 de xaneiro. Que se asinen, entón, o proceso todo, cando poderían estar esas 17 plazas cobertas? Iso vai a depender, unha vez que se inicie ese proceso, sabedes que moitas veces esas bases son impugnadas, entramos na parte administrativa, pero se teñen o percorrido, pois eu calculo que en 3 meses ou por aí se podría estar. Pero nesto, paso a paso. E moitas veces, por experiencia, cando falamos así de colectivos, pois xurden estas cuestións de impugnación de bases e demais. Esperemos que non, porque isto é bo para todos, vai a ser bo para eles, vai a ser para a provincia, tamén para a Diputación e para a Xunta de Galicia. Alguna pregunta máis? Bueno, pois, moitas grazas.